traían vacas e collían o toxo antes de aparecer sen os militares. Ahora hai un arame de espiño que nos impide acceder libremente a él. E hai que decidilo alto e claro. A ministra Chacón usou unha lei daquela época da dictadura na que tanta xente foi calada injustamente. Por esa razón, o exército non pode invadir coas súas manobras e exercizos a nosa vida diaria. Non podemos atrancar os camiños, non poden atrancar os camiños e apuntar coas armas como se estuveran nun conflito militar. As prácticas terán que facelas dentro